estamos na Liga Santa Vallesa, que é unha asociación nacida na Habana e que ten a representación dentro da nosa sociedade, Amigos da Liga Santa Vallesa, que naceu na cidade da Habana en 1907. Nós actualmente dedicámoslo un pouco ao local social e fundamentalmente como museo da emigración a Cuba a principios do século pasado e finales do XIX. Actualmente estamos realizando visitas guiadas con cita previa e veñenos visitando entre 500 e 1000 persoas anualmente. Estamos abertos a toda colaboración con calquer asociación ou persoas que queiran vir a visitarnos.